A Pobra repartirá máis de 6.200 euros en premios para celebrar o seu entroido. Os festexos arrancarán o 14 de febreiro e rematarán o domingo 22, co gran desfile fixado para o martes. O entroido achégase e o Concello da Pobra celebrará esta festividade tan agardada con numerosas actividades e propostas pensadas para todos os públicos. O obxectivo perseguido polo Departamento de Cultura é que a veciñanza desfrute e participe desta tradicional festa na que de seguro haberá moitos disfraces e troula. A Pobra vai a repartir máis de 6.200 euros en premios, que creemos que é unha cantidad bastante importante para o concello tan pequeno que somos. E, bueno, queremos apostar por que sea así, porque a verdad nos parece importante e que cada ano vai mergando un pouquiño máis, non? Estamos aí apostando por ese gran desfile que é o martes de Carnaval e o domingo que é a festa infantil. A programación arrancará o sábado 14 de febreiro cos encerellados animando as rúas dende as 12 do mediodía. Temos un desfile de Carnaval bonito, de troula, creo que este ano, e logo pois sí que temos unha festa xa pola noite, que empeza ás 11, creo, con unha chica que vai ser de DJ hasta as 3:30 e logo vamos a ter de 3:30 a Cerre ao DJ Mateo. O domingo será a quenda da festa infantil na Praza Alcalde Segundo Durán. Non fa falta que se inscriban previamente. Eso fano o mismo día ali antes de empezar con a festa, que vai comenzar ás 5 da tarde na Plaza Alcalde Segundo Durán. Pois ali, aparte de actividades, talleres hinchables, habrá chocolate con churros tamén para repartir entre a rapazada. Este día vamos a repartir 800 euros en 5 premios para os máis pequenos. E o martes será o día grande do entroido da Pobra, no que se vivirá o desfile de carrozas. Sairá ás 5:30 da tarde da Covecha. E poñeremos rumbo á Rúa Castelao, onde vaise a celebrar o concurso. Neste desfile temos a participación de 4 comparsas, que en total son máis de 250 componentes os que van a participar. Vamos a ter temáticas africanas, temos a Pocahontas, temos un xardín de ilusión e máis o Gran Showman. E toda a xente que queira consultar as bases para participar neste concurso, que sí que hai que facer unha prescripción, o plazo remata o mismo martes 17 ás 12 da mañán, poden consultar estas bases na página do Concello apobra.gal. Neste concurso haberá en xogo 12 premios. E vamos a repartir sobre 5.500 euros entre os participantes, porque temos unha modalidade que é unha gratificación de 200 euros para cada carroza que participe, ata un máximo de 7. Na categoría de carrozas repartiránse 1.850 euros, 800 para o primeiro clasificado, 500 para o segundo, 300 para o terceiro e 250 para o cuarto. Na categoría de grupos, os premios sumarán 1.450 euros, con 500 para o primeiro, 400 para o segundo, 300 para o terceiro e 250 para o cuarto. Para parellas e disfraces individuais destinaránse 775 euros, con premios de 250, 200, 175 e 150 euros. A traca final chegará a fin de semana. O sábado 21 será quenda dos choros no enterro do Felipiño organizado pola veciñanza do Xobre. A programación pechase o 22 co domingo de piñata impulsado polos veciños da Crocha.